Damián Álvarez, benvidos á Mostra do Encaixe. Como ben sabredes, son a imaxe do 2020 e a 2021, por causa da pandemia non se pudo celebrar no 2020, pero este ano sí que se pudo celebrar. Non pudo ser en Semana Santa, pero fichámoslo en outubro. Bueno, é unha honra poder estar aquí, que contaran que a miña imaxe, eso satisfáceme moitísimo, porque a Mostra do Encaixe levo vendo toda a vida vindo aquí, toda a vida vendo palillar, a miña avoa palillaba, encantábamos son do palillo, e aquí eu sei a imaxe, e sei o único home, a verdade que estou moi orgulloso, é unha honra para min poder estar aquí. E bueno, sabemos tamén que a Mostra do Encaixe non é só de Camariñas, creo que toda a zona da Costa da Morte encaixa, fai bolillos, e a verdade que é algo moi extendido e que ben que se manteña esta tradición. Tamén quero agradecer ao Consello de Camariñas, á Diputación da Coruña por facer isto posible, ao meu estilista Ramón Sanjurjo por deixarme este traxe tan chulo po día de inauguración. A verdade é que non podo máis que darvos as grazas a todos os que viñastes aquí a participar, a todos os diseñadores, a todo o mundo que traballou en que isto fose posible, que hai moito traballo detrás. Unha parte moi grande, e xa sabedes, vinde ao Encaixe de Camariñas, vinde á Costa da Morte e a vivir todo isto.